A campaña coa que o Concello de Vilagarcía quixo paliar os efectos da crise económica derivada do coronavirus deixa bo sabor de boca tanto en Rabella como en hostaleiros e comerciantes. Os bonos son da casa para gastar nos negocios locais xa mobilizaron máis de 50.000 euros entre os 180 establecementos participantes. Sorprendeu-nos moito, dende comunicación fíxose unha lista bastante ampla de todos os sectores, un pouco para ter xente de todo tipo de profesións, e fíxose moi amplia un pouco porque entendíamos que podía haber moita reticencia a facelo, e sen embargo incluso tivemos chamadas de xente que quería estar nesta campaña, o sea que estamos moi contentos porque creemos que vai máis aló do que unha campaña de comercio, o sea, esta campaña intenta unirnos a todos, ¿no? Dos 3.750 packs de bonos que se puxeron en circulación vendéronse o 70%. O comprador gastaba 20 euros e adquiría uns vales por valor de 30 para mercar no comercio de proximidade. Temos todos os esforzos por parte do Concello para que se gasten en Vilagarcía eses cartos, valorando que calquera, seña de aquí ou seña de fora, poida facerse cos bonos e poida gastalos aquí, que ao final é unha moeda de cambio que só vale en Vilagarcía e para nós eso é moito mellor, non? Que outro tipo de accións que ao mellor apoian o comercio, pero non solamente o Vilagarcía. Todas as partes están satisfeitas con esta iniciativa, tanto que contan con que os bonos de Son da Casa volvan para animar a campaña de Nadal. Creo que sería importante, pues tirando a cara a las Navidades, que se pudiera repetir, porque al final la campaña de Navidad es una campaña de venta y es importante que la gente al final gaste el dinero aquí, que no se vaya a comprar a otros lados. Comerciantes e goberno local tamén destacaron que a campaña Son da Casa está a ser un impulso cara á digitalización dos establecementos que aínda non se adentraran no comercio online.